Bos días, número 16 de logo que foi. Esta fin de semana comecei a reflexionar sobre, unha vez máis, todo o que somos, non só en Compostela, sino na bisbarra. Resulta que esta fin de semana en Compostela pois podías asistir a un dos concertos do Ola Nola Fest co mellor de Nova Orleans, un nivel increíble nos músicos que chegaron hasta aquí sin que moita xente eu creo que se percatara. Tivemos 2 noites coa Ultranoite con Chévere, que é un premio nacional de teatro, non o podemos esquecer. Tivemos unha andaina solitaria a favor da investigación no cancro, que é tamén moi importante. Estaba Compostela Street, un campeonato de España de breakdance, pero tamén con campeonatos de básquet 3, con campeonatos de beatbox, bueno, espectacular no Campus Sur. Tiñamos exposicións no Auditorio de Galicia, na Fundación Granel, no Museo do Pobo, en un centro comercial unha exposición de motos clásicas, eso sin saír de Santiago. Porque se saías de Santiago tiñas un mercado de horta en Ames, en Brión tiñas o Altamira Brilla, que é un montón de actividades arredor da batalla de Altamira, tiñas teatro en Negreira, eso sin mirar moito, porque despois te vas xa a programación de Melide, a programación de Arzúa, a programación de Boqueixón, de Vedra, é dicir, concellos todos que teñen unha programación máis ou menos estable, unhas veces máis, unhas veces menos, pero teñen programacións estables, e xa non digo nada se empezamos coas festas, coas romerías. Agora chega a romería de Santa Minia, pero esta mesma fin de semana había varias festas en distintos sitios da comarca, entre eles, por exemplo, mesmo en Santiago, no barrio de Fontiñas. É dicir, temos un nivel de programación cultural, de ocio, chamadelle como queirades, que hai cidades bastante máis grandes que non son capaces de ter esta programación. E nós estamos a piques de remedando certa frase, de ir saltando de fin de semana en fin de semana durante todo o ano, de festival a verbena, de verbena ao entroido, do entroido a unha festa gastronómica, dunha festa gastronómica unha visita aos pazos. Temos un brutal potencial arredor da bisbarra de Compostela, non de Compostela, da bisbarra de Compostela, porque unha das teimas que teña a xente de turismo é a pernotación, é dicir, que veñen, que están un día, 2 días e marchan. Entón, o que se quere é convencer a xente para que este máis días, que xa foi aumentando, pero que pode aumentar máis, non? Que podan vir unha semana, ou que podan vir 5 días, 6 días, e que teñan algo que facer. Entonces, a fórmula é vender todo de xeito unificado, ou polo menos pactar promocións entre toda a bisbarra. É dicir, vostede ven a Santiago, e en Santiago ten un montón de cousas que facer, pero que ademais, se quere, pode visitar Pazos, pode visitar praias fluviales, pode visitar outros museos, pode visitar un montón de cousas, desde o Pico Sacro ata petroglifos, ata rutas de sendeirismo. É dicir, a bisbarra é moi grande. Eu en Fitur, hai máis de 10 anos, sempre vía, durante uns anos que estiven indo a Fitur, sempre vía unha stand que eran as 5 aldeas, creo que era da zona de León. Eran, eso, 5 aldeas que se publicitaban unidas. 5 aldeas nas que tiñas pois, actividades de todo tipo, xa sabes, bicicleta, montar a cabalo, non sei se tiñan tamén remo ou kayak, bueno, o caso é que se publicitaban xuntas. O que me pregunto é por que non se publicita xunta a bisbarra, porque a bisbarra non ten un stand propio, por exemplo, en feiras como Fitur, e queda sepultada polo Camiño de Santiago, os balnearios e outra serie de cousas. Polo menos a sensación que temos, ou a sensación que eu teño, é que queda sempre toda esa panopla de oferta tan enorme, tan boa, con un nivel tan alto, queda oculta precisamente por esa outra barbaridade que é o Camiño de Santiago, que efectivamente trae moitísima xente, pero que o mellor trae unha xente que non é
a que máis convén en este momento, que esa xa a temos, que o mellor o que convén é xente que veña a, pois precisamente a ver festivais, a ver cine, a ver teatro, a escoitar conferencias, a visitar exposicións, un tipo de xente moi concreta e que poda tamén ir a Bisbarra e ver patrimonio como o que temos en toda a contorna. Eu creo que é moi importante. O que sucede é que hai unha presión moi grande en certos sectores de Santiago porque non se colabore coa bisbarra. Non se acaba de entender que un señor, un turista que alugue unha vivenda de turismo rural en Touro, en Vila de Cruces, en Vedra, en donde sexa, vai a vir a Santiago. Sí ou sí, acabará vindo a Santiago e acabará gastando aquí e vai vir máis de un día. E que do mesmo xeito estamos permitindo que as portas da catedral na Praza do Obradoiro se repartan papéis para que a xente vaia de excursión ás Rías Altas, ás Rías Baixas ou a donde sexa. Bueno, pois o mellor o que tiñamos que potenciar é que non se foran tan lonxe. É dicir, que non marcharan todo un día, sino que se quedaran aquí, que foran a ver, pois, por exemplo, o Pazo do Faramello, o Pazo de Ortigueira en Santa Cruz de Ribadulla, o Pazo de Oca, que foran a ver o Xardín Botánico de Padrón, que foran a... É dicir, estamos entendendo que poden coller un autobús e marchar ata Finisterre e non entendemos que podan ir aquí ao Carón. Pois aí hai un certo contrasentido. E a todo isto súmase agora a pelexa pola taxa turística, porque a Unión Hoteleira decide recurrir á taxa turística e, bueno, veremos o que din os tribunais, pero a taxa turística está funcionando en Barcelona, está funcionando en moitas cidades non só de España, sino de todo o mundo, algo lóxico, e ben podemos decidir que facemos con ela, é dicir, a donde van destinados eses cartos, pero que non podemos discutir e que fai falta, que é un xeito de colaborar para manter a cidade como hai que mantela. E eu creo que en realidade ese recurso só vai un pouco impulsado pois non sei, dun xeito, non vou a dicir político, pero non acabo de entender a necesidade. Podemos debatir como se implanta, pero levamos moitos meses xa falando dela. Non é algo que veña de novo, non é algo que se poda dicir que acaba de empezar. Entón, por que agora se planta este recurso e o fai concretamente alguén que paga 90 euros por unha habitación? Estamos falando da Unión Hoteleira, ou 80 euros, ou incluso 60 ou 70 euros por unha habitación en Santiago. Dalle igual pagar 71 euros. Non vai a deixar de vir por pagar eso. Non vai a deixar de vir. A taxa turística non vai a impedir que veña xente. Podemos debater de como se fai, podemos denunciar que se fai mal, podemos denunciar que os cartos non están ben definidos, podemos dicir todo eso, pero negarse a que se implante canto antes mellor, porque moitas veces as cousas teñen que implantarse e despois van rolando, despois van funcionando. Cando comenzouse a peatonalizar o ensanche á zona vella, poñían o grito no ceo, agora está, polo menos na zona vella está completamente implantada a peatonalización, ninguén entende a zona vella de outro xeito que non sexa, pero ao principio foi un lío. Hai que darlle tempo ás cousas, Eu o que digo sempre, cando vamos a empezar a colaborar na bisbarra? Se non queren certas administracións que exista unha área metropolitana de Santiago de Compostela clarísima, que está ben delimitada, que sabemos cales son os comenzos e os fins desa área metropolitana, pero se non queren as administracións que a teñamos, bueno, podemos colaborar igual, sin necesidade dela. E podemos colaborar no ámbito turístico para toda esos milleiros de persoas que chegan a Compostela, pois o mellor se queden por aquí máis tempo e se queden visitando todo o que hai aquí alrededor, que non é pouco, a verdade.